Pois eu chamome Su Garrido Pombo, estamos aquí cun proxecto que se chama Traspielas. En este proxecto están tamén Macarena Montesinos, que toca o chelo, está Marco Maril, de electrónica e produción, está Iago Ramilo, que toca o saxo, e tamén hai unha parte visual na que está Fran Rodríguez Casal e Coral Piñeiro. E Traspielas é o nome da miña aldea. E fai uns anos, uns aniños, gravei as señoras da miña aldea, eu sempre cantei con elas, non? Pero pois apetecíame gravalas e fixen un disco para elas, as tres veciñas, a Leonora, a Carmucha e a Aurora, e pareceume que se facía xustiza ao seu traballo, non? Como recopiladoras e como artistas tamén. Entón, pois nese momento, supoño que decidín que eu quería esas cancións que elas me deron, me pasaron, non? Me prestaron, pois que quería darlle outro uso, máis uso aínda, non? Que non quedasen aí, senón que se espallasen, non? Como elas fixeron. Entón, pois aquí estamos con este proxecto que son 10 cancións, 10 temas, que están recollidas en Traspielas e que, nós con esta equipa increíble que son Marco, Maca, Iago e eu, pois estamos lle dando unha nova vida, non? E indo a lugares pois distintos, pero comuns. Pois as residencias Mariñán son unha oportunidade fantástica de traballar no teu proxecto, no proxecto que tiñas en mente, non? Porque che ofrecen un espazo, ofrecenche tamén pois a oportunidade de dedicarte a ese proxecto en corpo e alma, non tes que preocupar de nada máis que do teu proxecto, danche o espazo, danche o tempo para poder desenvolver o teu proxecto, non? Creo que é moi importante, creo que temos moitos premios, non? Aquí no noso país, creo que son moi importantes, premian a túa labor, pero unha labor xa a posteriori, non? Pero este impulso que che dá as residencias, non? Que che permiten traballar nun proxecto que seguramente que se non tes esta oportunidade en moitos casos, moitísimos casos, queda desaproveitada, non? Non avanzas no teu proxecto porque tes que dedicarte a outras cousas, non? Porque está claro que para que os proxectos prosperen, ten que haber iniciativas como esta. Si queremos que a cultura se espalle, que a cultura avance, que creza, é moi necesario estos espazos e tamén para sair da precariedade, non? O sea, ter isto para despois e que vas a ter moito máis despois. Falámolo, estamos aproveitando o tempo fenomenal e aparte despois o entorno, non? Que é un entorno increíble, e tamén o ambiente de traballo, non? Cando todas estamos aquí, estamos ben cuidadas, que cuidado é unha palabra moi importante, que se deberíamos falar moito máis diso, pois notas que o traballo, non? Pois é moito máis sinxelo, non? E que tes tempo para crear realmente. Creo que tamén é un acerto unir, pois no noso caso, pois dúas experiencias de música, pero tamén unirnos coas compañeiras de pensamento, literatura, porque é verdade que a arte non está en compartimentos estancos. E aparte, o Pazo de Mariñán é un espazo amplo no que, se queres, podes estar solo, non? Traballando no teu, ou podes tamén compartilo, non? Entón, creo que é moi importante, moi satisfactorio, un placer absoluto.